E xa que imos indo cara ao Nadal, pois hoxe traemos a Óscar, o unicornio famento, porque ten moita fame, come seguido, come todo o que atopa, e neste caso comes incluso o Nadal. Que ocorre cando Óscar come a comida máxica dos renos de Papá Noel? Pois vai haber que buscar unha solución, porque senón non vai haber agasallos. Aí, entre todos, entre a fada, entre Óscar, entre Papá Noel, van ter que buscar unha solución, xa que Óscar comeu o que non debía.